Un proxecto da lei orgánica de mellora da calidade educativa, al 11, que reduce significativamente a presenza da filosofía no ensino secundario, consideramos que, primeiro, este recorte contradí os objetivos declarados da LOMCE. Menos filosofía é menos calidade. O contrario, máis filosofía é igual a máis calidade. Segundo, contradí tamén as recomendacións da UNESCO, que considera que a filosofía, como escola da liberdade, debe formar parte do currículo básico en todos os sistemas educativos do mundo. Ou seja, máis filosofía é igual a máis liberdade. Terceiro, os estudos de filosofía proporcionan unha formación non só necesaria, senón tamén moi valiosa, unha formación instrumental no uso rigoroso da linguaxe oral e escrita e na comprensión dos conceptos e problemas que axuda a mellorar as capacidades de razoamento e comunicación. Unha formación transversal e interdisciplinar que permite conectar os diversos saberes do currículo e desenvolver unha maior capacidade de xuízo para afrontar a complexidade do mundo contemporáneo. Unha formación histórica, básica, sobre os grandes sistemas de pensamento que configuraron e seguen a configurar a identidade cultural de Occidente. Unha formación integral que axuda a conciliar o coñecemento, a moral e a sensibilidade, e que é imprescindible para a maduración persoal e cualificación profesional. Polo tanto, máis filosofía é igual a máis formación. En suma, máis filosofía é igual a máis calidade, máis liberdade, máis formación e máis democracia. Por iso, ante unha LOMCE que diminúe a calidade da educación e priva das vantaxes da filosofía ase aos estudantes e aos futuros cidadáns, preguntámonos quen ten medo á filosofía e chamamos a todas e todas a participar na nosa reivindicación. Thank you.